Rosaura nace, é un álbum ilustrado, porque realmente Rosaura cando nace, nace de, da man de Luz Veloso, das maravillosas ilustracións dela, colle corpo, digamos. E a filosofía é que Rosaura estea nos colexios, nas escolas, nas bibliotecas municipais, que ademais é o seu percorrido, é dicir, aínda que o principio Rosaura é un texto que cando eu escribo non ten clara a súa publicación, a verdade, porque bueno, eu non o fixen en principio para publicar, pero unha asociación que traballa con nenos e nenas con diversidade funcional, bueno, a presidenta da asociación, Kiara, gustoulle moitísimo o traballo e a partir de aí ela nos pediu se nos cederíamos o texto para traballar cos nenos e as nenas. Esta é unha asociación que os nenos e nenas pues, presentan problemas de autismo, de hiperactividade. E entón a presidenta, que é psicóloga e psicopedagoga, ela quería traballar con Rosaura precisamente porque decía que o que era toda as actividades de cociña, o tempo coa poesía, que podían o tempo que estar traballando, estar recitando, aprendizase de novas verbas pouco habituais en galego, porque digamos que un traballo en verso, en galego, e con ilustracións e con recetas. Entón, digamos que a novedade para ela, bueno, na súa opinión, a nivel didáctico era moi diverso, ¿no? E a aprendizaxe era moi boa. Non son difíciles, ademais, casi non se emprega lume para que podan facer nenos e nenas. E decir tamén que hai algúns maiores que están encantados e que tamén as fan. É decir, que non é un libro exclusivamente para nenos e nenas, as recetas poden facerse. O proceso de ilustración é, primeiro, visualizar o persoaxe, neste caso, unha muller así, como eu, de mediana edad, entrada en carnes, que lle gusta comer, unha vez que a visualizo, que ademais é unha fada, é un ser máxico, é un ser divertido, ten que gustarlle os nenos. O traballo faise a dúo, quero dicir, eu, inda que son aquí ilustro, cada cousa que fago, unha comentando con Isabel, vámoslo madurando entre as dúas. Entón, é un proceso vivido. Hai un secreto. Vale. Esas ilustracións, cando eu as fixen, estaba pasando xustamente por un mal momento. Tiña a miña mãe no hospital. Estaba a miña prima conmigo. Así que Rosaura é a miña prima. Estaba, pues, foi a que posou, a que fixo as... O sea, con ela fixo o storyboard, o story do conto.